Ben, boas tardes, estamos esperando uns segundiños a que se senten os últimos. Sexan todos benvidos e benvidas a esta cuarta palestra das 22ª xornadas de Historia Local da Pomba do Arco. Hoxe está con nós para falar do que vedes aí dos Britóns e do Mosteiro Máximo André Penagraña. André Penagraña, nado no Ferrol de 1955, é doutor en Arqueoloxía e Historia Antigua pola USC. Sobre o Concello de Narón, onde traballa como arquiveiro historiador, que é algo que me encanta, que un concello teña a figura dun arquiveiro, historiador e historiadora, e arqueólogo tamén. Aquí en Fon non temos arquiveiro e historiador, pero bueno, temos a Panorama e París de Noia que van todos os anos, porque así é moi parecido. Eso é cultura, é outro tipo de cultura, pero é cultura, cultural. Ben, decía que no seu traballo como arquiveiro historiador ten publicados 3 volumes nos que se recolle a historia deste concello, pero tamén é un enamorado, está especializado no campo da cultura celta. Este amor pola cultura celta naceron infinidade de libros e artigos que agora non vou mencionar. Se queredes, só tedes que crear en Dialnet o seu nome e apelidos, sabemos un montón de artigos e moitos deles traen o texto completo que eu vos recomendaría ler. Hoxe vai nos falar dos bretóns, daqueles fuxidos que son sacados do seu pobo originario polos saxóns, chegan aquí á zona de Ferrol, chegan á nosa mariña, onde fundan a sé Britonorum nun principio, que era a sé dos britóns, que posteriormente pasa a convertirse na sede britoniense, que abarca un territorio xa non só unha raza. Vai nos falar dos obispos britonienses, vai nos falar dos obispos dos bretóns, vai nos falar de Maelok e vai nos falar do Mosteiro Máximo. O Mosteiro Máximo era, o seu nome xa indica, aquel mosteiro máis grande, con máis importancia, maior importancia dos bretóns, que moitos dos historiadores radican e ubican donde estades vendo vosotros detrás de min, que é en San Martiño Montañero. Vai nos falar de todo eso, vai nos ilustrar, vai nos contar cousas novidosas e, como viñestedes escoitar el, eu voume apartar un poquinho e deixarvos con el, ao que pido un forte aplauso. Boas tardes, estou sorprendidísimo de ver tanta xente. Facía moitos anos, máis dunha década, que non vía nos actos esta xente, non? E algunhas caras que recoñezo. Grazas, espero non defraudarlas, non o sei. Agradecer a Pomba do Arco por a invitación, que para mí é unha honra estar aquí con vostedes. E vou empezar, a ver se non me lío, porque vou falar de que é o cristianismo celta, que é a Iglesia celta, quen son os bretóns, para que vexan que non son xente diferente a nós, porque parece como se vinieran estranxeiros, como se chegaran ingleses ou austríacos, alguén de fora, que non era da nosa xente, non? Van ver, espero disolver iso, que non foi así, que van chegar, eran exactamente igual que a nós. É un tipo de cristianismo especial, que é o cristianismo que tenemos no Atlántico. E tamén vamos ver como que esa iglesia, e por que se cede un espazo, unha sede inteira, cando a iglesia galega está se organizando. Bueno, vamos a empezar. Empezando. Cando eu estudaba en Santiago, dicían que os celtas eran altos e loiros, os íberos eran baixos e morenos, e eran constantíberos, e se falaba de razas e cosas estas raras. E hoxe iso xa non é así, cambiou todo. Está dinamitado aquel concepto antigo que nos tiveramos. Eso xa non é así. A cousa empezou, pois, que no ano 2004, o tigre celta, os irlandeses, os celtas, como xa estaba moi avanzada a xenética que estuda non a razas, senón a dinámica de poboación, por onde se move a xente, de onde ves, de onde vas. Entón decidiron facer un estudo de onde viñan eles. Eles pensaban que viñan de Centro Europa, esas invasións
as teorías invasionistas que botaban ácidos, chegaban os invasores, botaban ácidos sulfúricos que había antes, non? E agora xa cambiaba todo, cos romanos éramos romanos, cos medievais éramos medievais, e íbamos así con o tal. E cando fan, eles esperaban isto, non? O sea, cos celtas de Centro Europa, Alemania era que mandaba, entón, os historiadores, decía Valerino, os historiadores sempre os que mandan son os que os máis poderosos, son os que fan a historia. Entón, os alemáns daquele eran os máis poderosos, entón, os celtas salían de Alemania, Hallstatt, Atene, en invasións. Pero cando os irlandeses comparan os seus xenes con os do resto de Europa, pois o resultado non era o que eles esperaban, non? Entón, calaron a boca. E eles decían, pero a ver, eses resultados calaron a boca. Entón, colleron a McEvoy, que era un dos que fixo o estudo, que era Bradley, que eran de Human, eran de Trinity College de Dublín, do Departamento de Xenética. A ver, pero vaya, contade de onde vimos. E empezaron a chorar, de que non eran celtas, we are not Celts, we have a mature genetic legacy. Pero que estás dicindo que non son os celtas, que tedes un legado xenético? É que vimos dos galegos de España e non vimos dos celtas de Rai. Eso non pode ser. Bueno, se montou un Cristo. Efectivamente, era así. Que pasou? Pois que hai 20.000 anos, eso me explicou na súa casa o profesor Ángel Carraceta, me invitou un día a comer, un día de bravo, a finais de setembro, na súa casa, en Bugallido. Entón me contou o que eu vou contar, que hai uns 20.000 anos houve unha glaciación, un cambio climático, diríamos hoxe, foi rápida. A xente, cazadores recolectores, os europeos, a población de Europa, que chegara no 40.000 antes de Cristo, os cromañóns, pois conxeláronse. A población non podía sobrevivir porque as capas de xeo eran tremendas. Entón, houve refugios climáticos, e un deles foi nas costas atlánticas da Península Ibérica, tendo o Golfo de Vizcaya ata Gibraltar, e eso foi, o pico foi no 20.000. Entón a xente quedou aquí, pero non só a xente, as plantas, os insectos, as capas de xeo tiñan 2 e 3 kilómetros de espesor. De xeo, máis alto que calquera monte que hai en Galicia, ou máis alto casi que calquera monte que hai na Península Ibérica. E bueno, pois aquí ven un mapa, non se pode marcar. O xeo saben que o Polo Norte, o xeo no inverno, no brao, retrocede, e no inverno, pois chega ata aquí, casi toca a península. Entón, isto non se pode vivir. E iso foi o que pasou. E aquí estiveron ata que hai uns 10.000 anos, no Mesolítico, e depois para o Neolítico, pois a población non o tempo asentada, pois seguindo a banquisa, avanzou, e o primeiro que se vai derretir vai ser Irlanda. E depois Inglaterra, cando os ingleses fan o mesmo estudio xenético para demostrar que eles, claro, son anglosaxóns, veñen da Alemania, son superiores aos xermandeses, cando fan o estudio pensando que van a salir os vikingos, os anglos, os saxóns, tamén saben que descenden dos irlandeses, que descenden dos galegos, mesmo era que se montou. Xa era insoportable, xa se meteu a política, pero eso non vou entrar. Bueno, o que vamos hoxe en día, vemos aquí que Hallstatt ten unha cousa moi moderna, e o Atlántico é unha cousa moito máis antiga. Entón, os celtas son naturais do Atlántico, vamos, que non somos, e o movimento vai ser do oeste a este, non? Tal e como ven aquí, este mapa marca precisamente esta extensión do oeste a este, que é por outra parte o que sabemos. Un dos topónimos que fose director do Celta é o topónimo famoso Briga, de Brigantia. Briga significa castro, cidade fortificada, altura, me envolve a idea de altura, de forza. La concentración do planeta, a máxima concentración, neste mapa ven aquí, en Osa, todos os compostos. Eu non sabía nada de xenética. No ano 2000 eu me formei na Universidade de Santiago, no anticeltismo. Aquí os únicos celtas, como decía a Monseñor Real, que había eran os celtas en filtro. Non sei, nada, é unha chorrada de nazis, de cosas así, nazistas. E eu me formei no anticeltismo, pero entrei a traballar no Concello de Narón, cego totalmente, formado, sí, tive bons profesores. Luzón foi director do Museo do Prado, director da minha tese, do Museo Arqueológico Nacional,
fui un alumno do Carlos Real, que me quería moitísimo, tive excelentes profesores na facultade, tocoume unha época con profesores novos, pero a miña formación ia para o mundo clásico, non estaba feita a esta. E cando eu empecé a documentarme coa colección diplomática de San Martín de Xuvia, primeiro, non? Depois a de Pedroso, depois a de Sobrado, que tiña para o hombre, o Mogá, moitísima documentación. Eu aprendí paleografía, que non sabía, e me metí, sabía latín, eso estudiara moitos anos, non tiña problema cos documentos. E cando empecé, dime contar unha cousa, de que Galicia estaba articulada nunhas bisbarras, nunhas comarcas, nunhas trevas, ou así se o nome, que, o sea, as terras ou comarcas galegas, e que esas comarcas que tiñamos hoxe, que coincidían cos arciprestados, eran as mesmas das que falaban Plinio, Ptolomeo, Estrabón, non eran as antigas, e que non cambiaron, que estaban aí, e como era posible. Eu tive a sorte de estudiar unha, que foi a Terra de Tres Arcos. Entón, me di conta de que a Terra de Tres Arcos tiña unha estructura prerromana durante o mundo romano, e cando desaparecía Roma, a estructura seguía e chegaba ao antigo réxime. E digo, como é posible? Entón, empecé a analizala e fixen un cuadro, que é un cuadro que ven aquí, pero cando fixen iso, dime conta de que todo Inglaterra, Francia, Alemania, toda Europa era igual, tiña a mesma estructura. Digo, isto non pode ser, isto ten que haber algo aquí que faga isto posible, porque isto é unha cousa rarísima, non? Esa estructura, aquí están as terras, os territorios estes, as bisbarras, aquí están en Francia, se vemos os nomes, por exemplo, nos conhecemos os brigantiños, non? Que é a terra de brigantiños, que están aquí. Pois aquí a norte de Inglaterra están os brigantiños, tamén aquí, e están tamén en Irlanda, os teñen aquí, o sea, e depois están en Francia, en Bergansón, están en Suiza, en Bredes, en Bergantiños, teñen hasta os mesmos nomes, se articulan exactamente igual, teñen hasta os mesmos nomes. Como é posible facer iso? Levoume casi 30 anos descubrir o que é posible, que está relacionado co que vamos ver e vamos decir dos vertidos. Bueno, isto eran os mapas, sabíamos por Ptolomeo, que había unha serie de povos e tal, pero sempre os colocábamos dunha forma así extraña, non? Nos mapas. E claro, pues non, están donde estiveron sempre, non cambiaron, están no mesmo sitio, cos mesmos límites, non? Son os arciprestados das dióceses. Entón, este é o mapa. Os que faltan van aparecendo coa epinafina, non? O sea, nos coñecemos este nome destas pequenas bisbarras polos historiógrafos da antigüedade. Eles les daban moita rabia citalos, citan algúns povos, porque outros dicen que son impronunciables, son uns nomes rarísimos, non les gusta decilos. Outros coñecémolos tamén pola epigrafía, van aparecendo restos, vamos sacando árabe, onde aparecen os nomes, as bisbarras, e depois os coñecemos xa polos documentos medievales, están todos, e non temos ningún problema. Cando van a aparecer estes primeiros concilios, que están falando da reorganización da Igrexa Galega, empezan a dar os listados destes arciprestados, e en estos se van enumerando, e o que é asombroso, a mí se me ocurriu facer un mapa animado, bueno, todo isto na Universidade de Santiago nos ensinaban que a terra galega estaba desarticulada, que os galegos non sabían onde estaban, miraban para a súa leira, para a súa tal, pero nos diplomas aparecían sempre os títulos, non? Imperante, o conde, na súa terra tiña o título de príncipe da terra, imperante da terra, e nos diplomas, no Concilio de Lugo, no Cronicón Iriense, nos primeiros estes documentos que están falando dos listados destes povos, aparecen ordenados, todos por orden, como, ademais, en grupos de 4, non? Digo, pero vamos, non só sabían onde estaban, senón que tiñan, digamos, é como se nós, cando os da miña idade, se lembran que íbamos á escola e estudiábamos A Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra, Madrid, Toledo, Real, Cuenca, Guadalajara, cun punteiro, vamos facendo as roscas, enroscando, pois eles están facendo o mesmo, é dicir que, pero co mapa dos territorios de Galicia. Eso vai ser moi importante depois para saber exactamente a extensión que tiña a diócese dos bretóns.
entón, tiñamos que na época, cada unha destas pequenas terras, destas pequenas bisbarras, na época prerromana, había un príncipe, dice Plutón, e príncipes dos aviones, e había un xefe religioso. E na época medieval, o conde Don Pedro Friulán, por exemplo, intitúlase Príncipes da terra de Trasancos, ou de Bezoucos, da que sexa, e tamén existe un xefe religioso dese territorio, que neste caso é un arcipreste. Pero por que esa continuidade? Por que se mantén todo iso? E a clave está nos curas, na iglesia. Xesús, bueno, San Pedro, na iglesia católica se din que Xesús lle dixo a San Pedro: Pedro, tú espera, que sobre esta pedra edificaré a miña iglesia, e aí saliu a iglesia, non? Pero Xesús non inventou os curas, non inventou os arcibispos, os bispos, os cardenais, as dióceses, eso non inventou. Eso xa estaba inventado antes, non? E para entender o que vai pasar coa iglesia esta de Mondoñedo, hai que entender isto, que como funciona a iglesia. En toda Galia, vou ler a César, está describindo como se articula a iglesia dos celtas, non? Porque é universal, o dereito celta é común, para veremos por qué. En toda Galia, daquelas persoas que contan que teñen dignidade, hai dúas clases. Pois a plebe, é dicir, os que non son nobles, os que non son creos, non pintan nada. Dice, quase ocupa o lugar dos servos e non ousa actuar pola súa conta nin conta para ninguna decisión. En súa maioría, oprimidos como están, xa por débedas, xa polo pesado tributo, xa por agravios dos poderosos, se entregan en servitude. E os nobres, de feito, posúen sobre eles os mesmos dereitos cos señores, cos seus escravos. Mas estas dúas clases que mandan, que contan, a primeira é a dos druidas, a primeira é como se fora doutor, e a segunda a dos cabaleiros. Eles, eses cregos, ofician os divinos ritos, normal, atenden os sacrificios, ata aquí normal, públicos e privados. Interpretan as cosas da religión, normal. A eles vai grande número de xoves para aprender a disciplina. Isto é moi interesante, porque todos os nobles de Europa mandan un fillo para a cura. Isto facían os fidalgos galegos ata hai pouco tempo, e algúns salindo ao fama. É dicir, un se vai quedar por casa, co pazo, outro vai para a carreira militar, e o outro vai para o bispo, vai para a carreira eclesiástica. Pero isto é moi antigo, isto se facía en 10 miles de anos. Entón, os nobles de toda Europa mandaban os seus fillos, pero non os mandaban a Mondoñedo, non os mandaban a un seminario que sería a Madrid, ou non, os mandaban a Oxford, digamos, ou a Sorbona, a uns centros internacionais que os nobles de Europa, os rapaces, ian con 7 anos, estaban ali aprendendo 20, vamos a seguir. Instruen prácticamente todas as causas, públicas e privadas. Cuidado, isto xa é distinto, xa non é cosa da religión. As causas estamos falando de dereito público e privado. Se a instrucción dun caso penal, o sea, son os xuíces. Se un homicidio, se un preito por unha herdanza, o sea, se unha cuestión de demarcación, eles procesan e imponen as multas e castigos. O sea, que o dereito público e privado está en mans da Igrexa. Como hoxe, ademais é universal, como o dereito canónico. Saben que toda a Igrexa de Europa ten as mesmas, o dereito canónico é común, para Italia, para España, para Francia, porque está en mans da Igrexa. Se vostedes collen un billete de euro, ven que un billete pequeno de 5 ten o románico, non? Vemos no 5 non de 10, ten un arco románico, e saben que ese arco románico pode estar aquí, ese arco románico pode estar en Inglaterra, ese arco románico pode estar no norte de Italia, e saben que está a Igrexa detrás, que está a Cluny, que está o Cister, e que hai unha unidade na cristiandade europea que é a que fai que iso sexa igual. E o mesmo pasa co gótico, tamén está en toda Europa. Pero isto é a bestia, é dicir, isto é moito máis grande. É dicir, toda Europa se articula exactamente igual, non só no plano teolóxico, senón tamén no plano do dereito público e privado. Estes xoves, cando regresan ordenados druidas, son xuíces e son magistrados. Aprenden millares de leis en verso, claro, porque é que non escribían, non, tiñan libros, pero cando un examino para unha plaza de funcionario
ou cando eu me examino para interventor ou para xuiz, o examen é oral, eles chapan, porque os examinan. Están estudando durante 20 anos. E cando volven aos lugares de origen, aplican ese dereito que aprenderon neses seminarios, aplican a rajatabla. Esa é a causa de que toda Europa se articulara como a terra de trasancos. É dicir, descubrimos un filón interpretativo, por casualidade, claro, é bastante normal, pero descubrimos un filón interpretativo que, tirando o fío, o resultado foi tremendo. Pero tiña máis cousas. Se en particular a un grupo deles non se dobra ao seu xulgamento, ao seu xuizo, é retirado dos sacrificios. Este castigo é para eles gravísimo. Os asines comungados son integrados na lista dos impíos e criminosos. Todo o mundo se aparta deles. Evítanse o trato e conversación, os tocar como se fosen apestados. E aínda que a pidan, non obteñen xusticia. Perden todos os dereitos civis e non se les dá ninguna honra. Son privados do seu rango e dos seus cargos. Así, o chamado Paseillo de Canosa, isto pasou na Iglesia. Isto que está dicindo César dos druidas, que está pasando na Iglesia Católica? A Iglesia Católica, en Canosa, no famoso, non? Un emperador que se chamaba Enrique IV, Papa, enfadouse con ele e quitolle os comungou. Entón, a xente deixou de ser emperador. Entón, o Papa, a través de intercesores, pois, por intervención da abade de Cluny, de Hugo, e da súa, de Matilde de Canosa, a señora dunha formadora en Italia, pois marchou un tío mes de xaneiro de 2077 ao castelo de Canosa. Pasou ali 3 días na neve, ata que o Papa o recibe e le levantou a excomunión. Claro, que levantou a excomunión e se cargou o Papa. Pero estamos vendo de que os reis, os nobles, os fidalgos, mandan nos seus homens, nos seus coutos, das súas jurisdiccións, dos seus reinos. Pero os cregos mandan na conciencia da xente. Teñen máis poder. E os cregos agora, nem con Franco, teñen un poder reducidísimo. E ainda teñen. Pero que antes o poder deles era tremendo, abafante, non? Estamos falando de cregos en estado puro. Mas entre todos os druidas manda un. Como? Que me está dicindo? Que teñen, chama suma autoritatem, a suma autoridade, non? Que teñen entre eles a suma autoridade. Ah, carais, non só se forman doutores, non que están organizados de forma vertical e teñen un cabeza supremo. Pero que me está dicindo César? Morrido este, cando morre este, se sucede que exceda todos en dignidade o compartillando varios igual rango, que resulte eleito do sufraxio dos druidas. Como un sufraxio? Xa que cando morre un, se celebra un conclave, se reúnen ali os hermanos, vai rango, claro, como os cardenais, e miran se hai algún que destaca entre eles, xa os collen. Pero ás veces se celebran conclaves por diferentes sitios, e o contan, se chegando inclusive a combater con as armas polo principado. Isto ocurre cando se tiende na iglesia dúas ou máis faccións, cada unha organiza o seu conclave pola súa conta. Hai un caso moi interesante que é como o Papa León V, un antipapa Cristóbal. Se escollen 2 papas e se dixen varios papas antipapas entre o ano 1996 e 1904. E Sergio III, que era outro papa elexido nesta discordia, pois prendeu, estrangulou os outros 2 e depois quedou como único papa, non? Isto é da Iglesia Católica, señores. Non, isto viña de atrás, porque Xesús non inventou os curas, de ninguna desas estaban inventados. Xa estaba todo inventado. Entón, non estamos falando de bárbaros. Entón, a Iglesia celta, a Iglesia do Atlántico, é unha iglesia moi especial. Xa non te falo da religión, porque entón, aí sí que eso o levo a tumba. Mas estes, di César, nun precisado período do ano, residen nun lugar sagrado no territorio dos Carnutos, na rexión que é considerada o centro de toda a Galia. E aquí van de todas partes os que teñen controversias, e todos acatan, obedecen os seus decretos e xulgamentos. Áchase que a doutrina, din César, se inventou en Britania, nas Illas Británicas, e se trouxo da Britania a Galia. E ainda hoxe, din, os estudantes que queren aprender mellor, que queren ir a mellores colegios en vez de ir a Francia, van ás Galias, van a Inglaterra a aprender ali, non? Al lado de isto é da Idade do Bronce, non? Al lado de Stonehenge, a 2 km está Darrington Wells, onde os arqueólogos ingleses encontraron 5.000 celdas
pequenas, de menos de 1,5 metros de longo por outro metro e medio por 1 metro e pouco máis, pequenas caixas, onde estaban estes rapaces de toda Europa estudando aí, aprendendo astronomía, o sea, que depois se chamou, cando se aparece o Imperio Romano, vai aparecer como trivium e quadrivium, 3 vías e 4 vías. E trivium e gramática, retórica de falar ben, a seducir, o que os irlandeses chamaban roscai, os galegos chamamos facer a rosca, non? A atraer a xente, ou o quadrivium, que xa son outras disciplinas, non? Que interveñen o dereito, as matemáticas, etc. Bueno, entón, o que sería a cousa celta non se limita a música, bueno, de raza nada, non se limita a música, a lingua, a religión, as artes, os oficios. Básicamente é un sistema teocrático rígido, un sistema xurisdiccional, de dereito, de leis, de dereito, un sistema piramidal que regula os dereitos e as obligacións dentro de cada territorio político en toda Europa. Unha teocracia, con unha lei universal e con instituciones que son guardadas, aplicadas, desenvolvidas e interpretadas, isto meu, por os creos. Europa non só comparte ese nome das trevas, das bisbarras, como dixemos dos bergantinos, non só comparte ese nome, non cerrarelitos, non, tamén comparte unha constitución política exactamente igual. Esa constitución política vai ser o resultado de que reciban os pituzos, a xente nova, das grandes familias nobiliares, feudais, europeas, pois en centros, seminarios, sitios centralizados, unha educación rígida, non? Que é a Igrexa celta. Cregos que pertencen á nobleza, é dicir, son os seus hermanos, os seus primos, a familia, son as familias que gobernan, que andan en liortas, pero eles, se o reino non é deste mundo, eles están unidos por un plano superior, que se maten entre eles, pero a Igrexa funciona de outra forma. Aprenden durante 20 anos, celebran todas estas cosas que acabamos de ver, e, unha vez que se ordenan sacerdotes, volven aos seus povos. E que fan ali? Pois ali, eles, unha cousa que fan é ordenar aos reis. Eles son os que escollen e os que entronizan, como se acordan cando o emperador viña ao papa e colocaba a coroa, ao rei ven o obispo e coloca a coroa, pois eles son os que van a coroa, a colocarles a coroa, a entronizar aos reis. Hai todo unha parafernalia, estes son cacharros, este é de Monforte de Lemos, está no Instituto de Valencia de Beixoán, está explicando, coñecemos perfectamente todo o ritual, non? Que sacrifican unha egua, bueno, o rei o coloca despido unha pedra que representa o mente de Deus Anai, da divindade, que é virxe, coloca o rei arriba, e depois, unha vez que entronizan o rei circunvala a terra, todo un ritual, non vou entrar, estas pedras que son as trebopalas, saltares, onde se coloca rei, este un que está en Celanova, aquí fixo a familia de San Rosendo, vai facer Ituara, vai facer unha capela que está orientada non a Meca, senón está orientada pola furado está orientada ao lacus, ao furado da pedra. Estas outras pedras son as onde entronizan a reina de Inglaterra, o rei de Inglaterra, e isto está na Coruña, a ver se podo, se non se me vai. Isto está no Salón de Plenos da Coruña, e o momento en que levan a pedra de Escón dende a Coruña ata Escocia. E en Escocia, que ven dali, esta é a pedra que os escoceses la roubaron os ingleses e a levaron outra vez a Escocia, teñen ali acochada porque non querían que os reis de Inglaterra se sentaran arriba dela, non? Pero ven de Galicia, o mesmo coa pedra de Irlanda, dicen, son unha serie de cosas que nos conectan a todos estes povos nos que non vou entrar. E tamén pasa as ideas ao cristianismo. Xesús, para ser rei, chamanlle da pedra fría, porque no Atlántico a representación iconográfica de Xesús é sobre unha pedra, está sentado en riba dela, porque non pode ser rei, ou aquí mesmo, en Alemania, Xesús xa ten os pés na barriga da Virxe María, que os reis tiñan que ter os pés no ventre fructífero da nai, non sei que a nai do Estado, nación, o seu país, pero isto é outra cousa. E xa con esta introducción vamos a entrar na segunda parte do traballo. Bueno, esta frase é interesante. Os celtas, isto é de Dion Crisóstomo, teñen uns druidas
que son xente que está moi versada en todas as na adivinación e en todas as formas de coñecemento, e sin eles, sin consultaros, os reis non poden facer nada. É dicir, un rei non se atreve a mexar sen pedirle permiso ao cura, é o que está dicindo. O sea, que os que mandan son os curas. Os que mandan son os curas. E, de repente, no Imperio Romano, no ano 313, se manda un mensaxe á Iglesia galega e se dice: señores, son vostedes cristianos? Ah, somos cristianos, sí. Vale. E iso que? Non te preocupes. Vostedes agora chamanse episcopos, bispos. Ah, vale. Entón había un bispo que era de Caldas, que vai ao concilio de Barlés no ano 313, ese mesmo ano, para saber de que iba o cristianismo. Outro en Asturias era membro dun clube pagán, que tenía un panteón, porque non saben o que é, xa se adaptarán, pero entón en Inglaterra, en Irlanda, pasa uns anos depois, non? E hai un estudioso que se chama Carney, non, que din que precisamente un destes un bispo cristiano non é que se cristianizara o paganismo, non. É que a Iglesia, cando desaparece o Imperio Romano, o que vai aparecer son os bárbaros, o que había a estructura que os romanos deixaron de estar, que era a que había antes. Entón, non se pode quitar eso, é imposible. Entón, o que van a facer o cristianismo vai ser ao revés. O cristianismo é o que se vai adaptar ao que había antes. Entón, xorde unha iglesia no Atlántico, que é unha iglesia especial. E, cando nos vemos esta iglesia ao principio, cada territorio político, cada treba, vai ter un bispo. Pero entón xorde unha serie de, en toda Europa, sedes abatibles, é dicir, son estas sedes que son simplemente unha treba, unha bisbarra, que ten un bispo. Con Caldas de Cortijo, todas teñen así. Pero de repente din, non, isto non pode ser, vamos crear unhas sedes episcopais e vamos facelo de outra forma, non? Entón, aparecen unha serie de dióceses que os pequenos obispados territoriais se converten en arciprestados. Como temos os listados, como sabemos a extensión dos arciprestados, en Lugo funcionan de 4 en 4, 4 arciprestados fan un condado, 4 trebas fan unha unidade superior que é un condado, como vimos antes, non? Entón, collemos os 11 condados de Lugo, os colocamos no seu sitio e queda este oco de aquí. Este oco de aquí foi o que lle van dar aos britóns e Bretoña, a diócese. Isto fixen porque García Moreno, un señor, un señor de un día que un señor da ultradereita española, que tiven eu sufrir en Antiga, non? O botaron de Barcelona, de Cataluña, foi ali a Cataluña, non sei que, non, mira, aquí non te queremos, non foi para Santiago de Compostela. O primeiro que me dixo foi: eu vou examinar en castelán, se quere facer o examen en galego dentro do dereito do mundo, pero como teño unha falta de ortografía, ainda que non sei galego, sou filólogo, pois o vou suspender. Así que fagan o examen en castelán, se quere. Bueno, este señor está obsesionado con quitarlle precisamente a Bretoña a Galicia, ¿no? Que es en Asturias. Entón fixemos este mapa precisamente, por explicarles o proceso, para este mapa. Este está aquí, o sea, non é o que digo usted, ¿no? Bueno, que somos os bretóns? Xa sabemos que somos celtas, unha teocracia, e agora vamos a ver que somos bretóns. A primeira mención dos bretóns, cuidado, a primeira mención documentada, os bretóns existen de muchísimo tempo, os Briteni, Bretagne, os fai un home que vive aquí en Marsella, pero non é que descubrira os bretóns, os descubrira por primeira vez, xa facía séculos que os coñecían, porque Marsella era o lugar de onde chegaba o chumbo, o estaño, de onde chegaba ouro das Illas Británicas a través de Burdeos. Había unha serie de vías, pasaba a Francia, e de Francia, por terra, pasaba a Marsella, onde se distribuía no mundo mediterráneo. Marsella era un emporio grego que facía intermediario. Non se podía pasar o Estreito de Gibraltar, porque os púnicos, os fenicios, tiñan ali controlado o estreito, que querían eles, precisamente o ouro galego, tiñan eles, os intermediarios galitanos, tiñan controlado todo, non? Pero un día se ve que se calculan as datas de 306, 310 ou 325, aproveitando que había unhas rifas no estreito
entre Cartago e unha serie de Roma, estaba por poder dos fenicios debilitado, pois Piteas vai, este grego de Marsella, se vai meter nun barco e vai cruzar o estreito. A primeira vez que un barco grego, bueno, documentada, vai cruzar o estreito, non a primeira vez, xa, na época micénica xa viño, pero en moito tempo que poden pasar. Entón, este home pasa, sube por Galicia, se mete para Inglaterra, visita Irlanda, bordea a illa, non? E chega a unha illa, a Islandia, que din que ten un volcán aí que bota fume, e depois din que hai unha barreira de xeo que veo polo norte, e conta, escribe un viaxe, non? Escribe un libro, e conta que o sol non se pon nunca, que hai o sol de medianoite, que está dando voltas a xente, tío, está inventando, non lle creo ninguén, a Piteas, non? Pois é o primeiro que fala de Bretaña, non? Os bretóns, pois eran o povo celta que andaba en Gran Bretaña. Tiñan varios reinos, eran como Galaesia, non? Eran igual que nós éramos os galaicos, que xa está ese nome documentado na Idade do Bronce, aparece en Tartesos, un noble galego que viveu ali, na Idade do Bronce, que se chamaba, era un nerio da Caltia, o Galtia, que é Galicia, non? Decía, Caltia somos nós. Pois estes bretóns viven en Gran Bretaña, e depois da conquista romana, como nos pasou a nós, eles conquistaron un pouco depois, desenvolven unha cultura romano-británica, coexistindo o latín vulgar, como pasaba aquí, coa lingua que tiñan eles que era britónica, que non é exactamente a mesma que falábamos nós temos un celtacú, que é a mesma en Irlanda, e eles tiñan unha lingua un pouco que había evolucionado, a mesma que evolucionara distinta, pero moi parecida. Esa lingua se falaba en toda Inglaterra, se falaba incluso ata os pitos, ata Escocia. Oxe non, porque os escoceses que hai agora son os que son irlandeses, os irlandeses invadiron a parte de Escocia, pasaron a ser británicas, pero antes toda, igual que Irlanda, tiña o Celta, que era igual que falábamos nós en Galicia, en toda a costa atlántica da península, e os ingleses, os bretóns, e en toda a illa falaban a mesma lingua. Ben, cando Roma conquista a Bretaña, pasa o mesmo que pasa con Galicia. Os romanos teñen, como coñecen o dereito celta, teñen un corpo de jurisperitos, e entón o que fan os jurisperitos, coñecen o dereito celta, non fan de coñecer porque é todo igual, entón o que van facer os jurisperitos é utilizan o dereito dos povos sometidos para controlalos, non? Entón, o dereito celta, cando un nobre quere darlle un feudo a outro nobre de menor rango, xo dá por 3 xeracións, e ao cabo de 3 xeracións, ese feudo pasa a ser do nobre, da familia do nobre. Entón, é sempre vinculado ao supervivinte, non é como un morgado, se pode fazer, é unha cosa complicada de explicar. Entón, cando os romanos conquistan un territorio da Galia, das Islas Británicas, ou de Galicia, ou do norte da península, ese territorio pasou a ter públicos e é devolvido polo emperador, en este caso, na época do Imperio, é devolto aos que xa o tiñan antes, coa condición de que sirvan ao Imperio, sirvan cos seus mandos nacionais, o sea, cos seus exércitos propios. Roma non os quere meter, non os vai meter na legión. Roma os usa ala de infantería, usa os efectivos militares de cada treba, dos bárbaros, nos seus corpos auxiliares. Entón van cos seus mandos naturais, cos seus exércitos, son unhas compañías de infantería lixeira e infantería pesada, e caballería lixeira e caballería pesada. A caballería chamanse alae, e as cohortes son de infantería. E bueno, os romanos fan os jurisperitos, este é o Pazo, este é unha vila romana que excava Pablo Culiz, o excava en Inglaterra nos anos 60. Esta vila é o Pazo de Comilumbus, o rex dos atrebates, trebas xuntas, atribución, e contributi e atributi. Contributi é cando se xuntan varias tribus entre elas, e atrebates é cando se xuntan a forza. Entón, o que fai Roma é coller a estes príncipes que son máis de fiar, e lles xunta outras trebas de outros príncipes e os coloca baixo o seu control. Entón, hoxe chamaríamos de colaboracionistas. Este Coquilumnus, pois, ten os belga e os renenses, ten a unha serie de todos os povos do sur de Inglaterra, os britanos, os ten no seu poder. E
O dereito, ainda que se expresa aquí en latín, porque os romanos consideran linguas vernáculas, literalmente, as dos escravos, as que falaba o povo. Entón, para as cousas de dereito con Roma, se emprega o latín. Pero estes documentos, aquí un hospicio interterritorial galego de Lugo, unha tabla hospitalis, pero entre dos grupos, aquí non están en Roma para nada, son entre dos grupos. Unha treba ten a mesma organización política que outra treba, pero unha treba son cidadano. Se entran na treba do lado, poden matar, a menos que exista un convenio, ¿no?, entre varias trebas. Entón, isto que estamos vendo aquí, hai unha especie de convenio, unhas cláusulas, isto é dereito, non vou entrar en este tema. Pois os romanos van a aproveitar o dereito destes povos sometidos para no seu beneficio. Conta Tácito ten unha frase que din aquí: algunhas cidades, escribe Tácito a final do reinado de Domiciano, as cidades chamanlle as trebas, as bisbarras. Non son cidades, son civitates o populi, é o nome da bisbarra esta, que son sen vida urbana, non? Dice, foron dadas ao rei Povidumnus, que se mantivo aos nosos días como máis fiel dos aliados. Segundo, din Tácito, a xa bella e experimentada práctica do povo romano de se valer inclusive de seus propios reis como instrumentos de dominio. É dicir, os romanos aplican o xudo, aplican o sistema que tenían estes povos para o seu beneficio. Que pasa? Que cando desaparece Roma, vai quedar iso intacto. Entón, antes, durante e despois de Roma, a organización non vai cambiar, vai chegar intacta. Isto vai chegar á igrexa, do que estamos falando. Bueno, o historiador galego Oroxo, vamos a empezar, seguimos falando dos bretons, dá conta, non sei como vou de tempo, quedo, non? Dá conta, no ano, non sei se estou explicándoles aburrindo ao mellor, ao auditorio, non sei se vou ben. Dá conta da vitoria no ano 373 do exército romano sobre unha serie de tribus xermánicas, non? Entón, unha desas tribus son precisamente os saxóns. Este ano, de 373, que ten aquí en Galicia, pois é cando Prisciliano, por exemplo, está empezando a predicar, está intentando adecuar a religión, digamos, pagana co cristianismo, está facendo un traballo en Galicia, non? E cando Egeria, pouco depois Egeria vai ir a galega, unha monxa galega, vai ir a Palestina, pero é cando están os bárbaros atacando por todas partes o imperio, van a entrar na península ibérica pouco tempo depois os suevos, por exemplo. Entón, Valentiniano, o emperador romano, vence a estes povos saxóns. O imperio romano vai estar asaltado por todas partes, vai ter que empezar a facer batallas por todos os lados contra povos bárbaros que están movendo detrás e que veñen de Asia, os unos, empurrando a todos, é como un dominó, está caendo todo. Entón, Roma necesita dinheiro. Entón, Roma tiña todas estas bisbarras, estas trebas, de todo o imperio sometidas, eles tiñan un imposto, tiñan a xente libre, os que tiñan unha parella de bois, tiñan que pagar un imposto cada X anos, que era o que se chamaba o spectigalia, ou consistía en unha parte da renda agrícola, pero tamén outra parte era en dinero, pecunia vertigalia, frumentum vertigalis. Este pagamento que iba aumentando. Entón chegou un momento que os británicos dixeron Brexit, como que Brexit? Sí, non queremos pagar máis, seguro que costume deles, nos largamos. E dixeron, bueno, vale, pues largamos, e fixeron o Brexit. Entón Roma dixo, bueno, pues non pagades, non vos vamos defender. E o resultado foi que a igrexa, vale, pues nos defendemos nos. Pero estallan estes creos, por iso tiñan unha suma autoridade que interpretaba as cousas religiosas, sempre andaban con liotas entre eles, porque uns interpretaban que isto era non sei que a alma era inmortal, outros decían que a alma non sei que o tal, sempre andaban, entón tiñan un papa, un suma autoridade que era infalible, que atendía as cousas da religión. Pero, cando surden, neste momento, igual que nós temos a Prisciliano, que é acusado de hexe, que cortan ao pescozo, pois eles tamén teñen unha serie de herexías que chaman eles, e entón os creos chaman para a súa defensa, contratan, digamos, ao inimigo, contratan aos saxóns para que os defendan. Bueno, Gildas é a persoa que escribe 100 anos depois da invasión dos anglosaxóns das illas británicas, escoitou as historias de fiable, que Beda o sigue varios séculos depois,
pero sí, a Gildas tamén é interesante, non? Bueno, pois según Gildas, chegaran a primeira invasión, en realidad, foron 3 naves que foron chamadas, din que eran naves romanas, aquí teñen o tipo de nave era como este que hai aquí, un pouco máis grande, e que chegan uns 600 homes. Eses 600 homes, cando chegan ali, este é o pelagianismo, non? O pelagianismo era unha doutrina, igual que a de Prisciliano, que decía que como o corpo era unha cousa corrupta e a alma era unha cousa que non se corrompía, pois o corpo, pois mira, podes facer con ele o que che dé a gana. Te podes deitar, as mulleres poden acostar con homes, poden facer o que queiran, que non pasa nada porque o corpo é unha cousa corruptible e a alma non vai ser tocada por iso. Entón, claro, estas cousas, estas trifulcas entre o credo, fan que chamen a estes homes. E cando estes homes, vou pasar a dirigir, cando meten os rafoso no granilleiro, cando recén chegados, decían os romanos, sempre eran moi listos, hóspedes. Os hóspedes son os inimigos, dais tempo. E cando, efectivamente, entran os hóspedes, os reciben con os brazos abertos, ben, son 600 e estes non están todo o día de rifas, están divididos, os conquistamos en un periquete. Entón, nada, o resultado foi pois que asaltan as cidades, a xente non ten ningún tipo de defensa, Gildas din as columnas derrubadas polos golpes de ariete, os camponeses, os labregos derrotados, os bispos, sacerdotes e demais xente, brillaba a espada, lume, ver derrubados no medio das rúas, as elevadas torres, todas as grandes cidades, as pedras dos altos muros, os corpos humanos desfeitos. É unha visión apocalíptica, pero é real. Estamos vendo en Siria, estes días estamos vendo iso pola televisión, o vemos todos os días, estes días estamos afeitos ya, bueno, é como... Ben, entón, Brexit, o Brexit non era tan bom, entón ahora piden axuda a Roma, e din, mira, é que nos arrepentimos, queremos que nos axudedes, pero Roma non está por o labor, non, mira, temos xa bastantes problemas nos, están os hunos aí atacando Roma, van nos atacar, e piden a Ecia foi o que detivo a Aquila nas portas de Roma, non? Están os ostrogodos, teñen que cambiar os romanos a capital do norte do sur, que están entrando por todos os lados, e non axudan aos ingleses, aos bretones, ollo, que non son ingleses, os ingleses veñen agora, son estes. Entón, chaman ao inimigo, e entón empezan a entrar por todos os lados, e dende o 440 a 460 se produce a invasión das illas. Se queren ver o que está pasando en Galicia, pois en Galicia en eses momentos, pois o rei suevo Requiario, por exemplo, se converte ao cristianismo. Entón xa non hai problemas cos suevos, os galegos e os suevos estamos moi ben. Os galegos, entran tamén os visigodos na península, os galegos estenden case ao Mediterráneo, o galiciense reino, chegamos, tomamos Sevilla, chegamos prácticamente a costa mediterránea. En estes momentos entran a saco os anglosaxóns nas illas británicas e se produce unha estampida tremenda. A xente se refuxa no oeste. Claro, os ingleses, como miran isto? Os ingleses din, claro, mira que bonitos, é que eles chamanse, que é o mellor. Sí, dice que son os anglosaxóns. Mira, primeiro, xa é que eles chamábanse, o seu país chamábanse Angleland. Te suena de algo? Inglaterra. É que, claro, son eles síntense eses, non? Entón, os ingleses teñen un desprezo tremendo por os celtas, porque eles pensan falan unha lingua alemana, e son anglosaxóns, somos nós. E os celtas son os escoceses, que son os carróns, como aquí decimos os cataláns, que se queren largar, os irlandeses do norte, que son os terroristas, non? E os mons somos nós, os anglos, non? E esta é a cousa. A historia a fan os vencedores, non? Entón, se crean unha serie de reinos en Europa, primeiro se sabedes que o noso, o reino suevo, faise cristiano, xa non hai problemas, nos levamos todos moi ben, e aquí quedan estes povos celtas, nós tamén somos deles, deste grupo, e van vir, aquí ven este mapa, esta xente vai vir para aquí. Eles estaban acostumados a vivir en granxas, en cidades abertas, xa non necesitaban
foxos, murallas, xa, porque a par romana, como nós estamos hoxe, non temos defensas, ni muros, ni nada, porque non temos perigo, non temos, vamos, estamos acostumados a vivir en paz, non? Pero esa situación sería non luego. Os que quedaron no país, pois moitos foron masacrados, outros se fuxeron nas montañas, foron perseguidos, e outros se entregaron. Entregarse era, o ben te mataban, ou te usaban como esclavo. Pero outros colleron, vendo que non podían vivir no país, fixeron o que fan hoxe. Se meteron en barcos e marcharon. E cruzaron a Armórica, que lle cambiaron o nome. Armórica significa o país ao lado do mar. Aremórica, como a palabra moura, ou mórica debaixo do mar, Aremórica, os que viven no mar. E Gildas nos conta, non? Isto din Gildas. Outros procuraran a región salen os mares, entre grandes lamentos, cantando un salmo baixas velas a modo de saloma. Tú nos deste como ovellas ao sacrificio e nos despesaste os sentidos. Fernando Alonso Romero, que vos estou seguindo agora, un amigo meu, é unha eminencia en moitos campos e ten unha biblioteca de navegación que máis controlábamos do mundo mundial, a mellor biblioteca privada de España de temas de navegación. Fernando analiza moito estas cousas. Primeiro se dá conta de que van cantando salmos e, claro, hai xente religiosa aí. Isto é unha parroquia que está chegando de todo un grupo que ven cos seus obispos, cos seus curas, e veñen a Galicia. Non veñen a ceas, non son indios. Xa había comercio como hai hoxe. Hoxe collemos un ferry e vamos a tal sitio, antes tamén. O Mediterráneo e o Atlántico estaban comunicados, os galegos facíamos comercio cos ingleses, cos irlandeses, se chegaban 3 días, xa coñecíamos todo. Os cregos estaban en contacto, non telefónico, non por móvil, pero tiñan bombas mensaxeras, tiñan correos, o sea, tiñan os seus servicios, estaban en contacto. Esta xente se coñecía, os seus mosteiros, coñecían, todos estaban en contacto. Sabían quen eran quen, estudiaran xuntos no colegio maior, eran compañeros de estudios, ¿no? De estudos. Entón, van ser recibidos, pois, en Galicia, xa veñen, algúns veñen aquí, ¿no? Bueno, Fernando Alonso Romero analiza o texto e dáse conta que veñen o tipo de barco que os trae, que este que vedes aquí, e se inclina que usan estes barcos de madeira, de mimbre, de couro, que teñen eles, depois el fala de que moitos van para Armórica. En Armórica tampouco están moi cómodos e moitos baixan para Galicia, outros veñen xa directamente para Galicia e algúns fala das correntes que se poden perder. El pensa que van tardar 3 días e o efecto deste desplazamento vai cando vivía en Narón, cando era pequeno. Narón estaba formándose, era unha cidade de dormitorio de Ferrol. Narón dituse a Ferrol, pero antes non había ni electricidade, viña xente de toda Galicia, migrantes, que se organizaban, se xuntaban todos e rompían as parroquias históricas, non? Nos asociados de San Cañados de Piñeiros, San Xosé Obreiro, esos nomes se indican, non? Era xente que, como eran galegos, se xuntaban e facían, non? Facían dentro de galegos de Lugo, os de Lugo xuntos, os de Ourense xuntos. Pois aquí igual, os emigrantes, cando chegaban aquí, pois se dan os mesmos nomes. Por exemplo, Dunnonia, que é o nome de Debo, non? Pois aquí chaman Donnonia. A esta parte de aquí, que cambian o nome, perdón, e pasan de chamarles Dunnonia, non? Cornubia, que é o nome de Cornualles, pois tamén lle chaman a parte do sur, non? É dicir, van, trasladan, digamos, readaptan o país aos seus gustos. Estes monxes van, non só veñen a diócese mindañense, lles van ceder unha diócese. Para que entendan isto, no mundo celta, o clero este que está totalmente unido e articulado pola parte de arriba, o que fai, cando ocupan algunhas dióceses, asceden, se poden de acordo que lles ceden uns territorios, non? Por exemplo, pasou cando o obispo de Lamego, os mouros, que nunca entraron, non pasaron o Douro, vamos hoxe a mirar en Wikipedia Mondoñedo, te poñen que Mondoñedo estaba coberta de mouros, e que ven un rei asturiano que os botou, e depois mandou outro rei asturiano, trouxe a xente aquí a repuar, están de coña. Fala, ahora por min, o catedrático de árabe máis importante da Península Ibérica, que o de Salamanca, non? Estou pensando, non, como
Felipe Maillo Salgado, non? Felipe Maillo foi invitado polos Asturias a falar de tal, e mire, todo isto que estabas aquí dos vos problemas son patrañas, foron inventos, e aquí os fontes árabes falan de galegos, e esta historia que vos contaron non é así, o sea, aquí do Douro para arriba non pasaron, nin Covadonga, nin nada. Entón, o que había aquí era toda unha rede de santuarios costeiros, de redes, e estes monxes estaban completamente comunicados, non? Os portos galegos eran coñecidos por eles, os portos do Cantábrico, os faros, o faro de Brigante, o faro da Coruña, que para ahora está perfectamente en uso, e alumeaba pola noite para que a xente pasara, son xente que está en contacto, non? Ben, outro elemento que van a fomentar, que vai ser importante do tema dos tritóns, estou con eso en medios anos, é o tema das peregrinacións. É dicir, nos aprendemos que en tempos de Afonso II Casto aparece en Santiago as lumes eses, o obispo non sei que, aparece a tumba do apóstolo. Non, eso xa estaba de antes. Eso xa existía no mundo celta, esa tradición de que tanto San Andrés como Santiago pues, predicaran aquí, na Península, existían esas cousas de peregrinacións, estas crezas, non? Hai unha serie de... Fernando Alonso, por exemplo, Romero, vincula coa chegada dos bretóns o tema de unha lenda que hai, bueno, un libro de viaxes marinos, se chama Imrana, que é o Ras Bacorra, non? Que fala da chegada de unha serie de nobles irlandeses á praia de Santa Comba, no Cabo Prior, non? Esa chegada é a mesma que repite depois o conde de Barcelos, fala que os condes de Traba, os Mariño, os Andrade, todos chegaron aí a Santa Comba, a praia esa, non? Son as chegadas por mar, son cousas moi antigas, de lendas, pero aparte son chegadas de linaxes, de cabaleiros, de nobres, non? A estas praias, isto é o eco precisamente de esa recepción. Aquí hai unha barca, isto foi graciosísimo, isto foi hai 2 anos, o ano pasado, ou hai 2 anos, o mar quitou toda a area da praia, e aparece unha barca que non tiña cravos ni nada, que era unha barca que, bueno, se facía de hai 5.000 anos ata hai 100 anos, non? Pero a xunta non a recolleu, dixe, esa non é importante, non sei que, e a barca desapareceu, pero ainda que fora para lembrar todas esas lendas de chegadas por mar e por barca para os cabaleiros e os santuarios costeiros, pois quedaría aquí. Bueno, nos en realidade o que temos desta diócese é pouco. Chamouso Lamas escavou en Bretoña, escavou en Bretoña, en Pastoriza, ali un castro, e tamén escavou na catedral. E nas memorias fala de que na Pastoriza hai no castro, un castro de 2 niveis, encontra os restos dun mosteiro, dunha iglesia e como pequenos cenotes, non? Nos castros, cada 4 castros, o sistema celta está reglado. Entón, todas as bisbarras, é teórico, non? Na práctica poden variar, pero teñen que cada bisbarra, cada treva vai ter 100 castros, que a súa vez, bueno, 120 que é a celta, e cada 4 ceden un para a iglesia. E a diferencia, os castros da iglesia se identifican moi ben porque teñen unha disposición celeste, unha disposición do centro, é unha disposición especial, non? Que son como concéntricos. Quero, por exemplo, un castro inglés que ten os restos da catedral aquí precisamente excavada, non? Ousaron, e aquí está os restos da catedral, porque antes desa catedral había outra cousa, pero xa era un castro de creo, non? Chamase en Galicia na epigrafía Castelo Durbédico, o castro do Durbédio, do Druida, non? E a proba principal, a meu modo de ver, para demostrar que esa diócese existiu, que foi creada, que non existía antes, que foi nova, é precisamente, se collemos o listado da diócese de Iria, se collemos a diócese de Tui, se collemos a Ourense, e se collemos os 11 condados de Lugo, coa extensión que teñen, que os conhecemos perfectamente, e a outra, perdón, a diócese de aquí, que? Astorga, Astúrica, Augusta, a diócese de Astorga, entón nos queda este oco, que é o que dixen antes a diócese de Bretoña.
Chamoso vai escavar no Mosteiro Máximo e vai encontrar unha necrópole moi densa e tamén vai encontrar unha serie de restos arqueolóxicos que coinciden coa cronoloxía. Vamos, cando se escavou a Catedral de Notre Dame, debaixo de Notre Dame aparece o famoso monumento dos nautes, co Exus e o Xabón, aparece cando se escavou a Catedral de Santiago de Compostela. Debaixo de Santiago de Compostela aparecen as salas de Xúpiter, aparece o que había antes. E cando se escava aquí, San Martiño, é exactamente igual. Porque estamos ante o que, precisamente, estou convencido, a primeira catedral, digamos, da Europa Atlántica, dunha diócese que foi moi importante. Os sitios onde nos... A primeira documentación é mínima. Bueno, mínima pero suficiente, cuidado, importantísima, que non hai casi ninguna. É a principal da Península Ibérica, que outras partes da Península non teñen nada, nos temos. Entón, a primeira é o Concilio de Lugo, convocado por Teodomiro en xaneiro de 1569, a data se discute, pero o concilio non. Entón, el para de que a sede dos bretones se ascriben, se entende, as igrexas que hai entre os bretones xunto co Mosteiro Máximo e as que están en Asturias. Esta é a frase a que García Moreno lle quería dar a volta, dicir que aquí non había esa diócese, que esa diócese estaba en Asturias. Esta é a única cousa que temos, pero temos o espazo que está aquí. Bueno, detalles tamén que son curiositos, son pequenos detalles. Por exemplo, esta cousa que hai aquí, isto de San Martín de Mondoñedo, hai un canzorro de un home que é unha escena, perdonen, porque é unha escena de masturbación. É unha escena en que un home está se masturbando e ten o escozo, está casi afogándose. Unha cousa técnicas sofisticadas, non? Claro, isto dentro da igrexa, isto encaixa perfectamente coa herexía da que falábamos antes. É dicir, que isto encaixa coas creenças, precisamente, desta iglesia, destes britóns, que pensaban que o corpo podías facer o que che daba gana con ele, porque o corpo era relevante, porque o importante era o tema da alma. Pero bueno, isto era unha anécdota. Bueno, tamén outros pequenos detalles, que unha pintura do século XVI, pero unha pintura que repinta cosas que xa estaban antes. Entón vemos que a lúa é unha cousa masculina, como facíamos precisamente para a época sueva, e o sol é unha muller. Isto pasa en alemán. Ben, do Concilio de Lugo, este xa é máis importante, o dato, do 569, pois se van, para que non exista disputas entre os bispos, porque se está reorganizando a igrexa, é un momento en que van a dicir, non, estas sedes ou parroquias, parroquia non é a parroquia que temos agora, cuidado, a parroquia, antes chamaban de parroquia o territorio político, o que é a bisbarra, non? Estas bisbarras, estes obispos xa non van ser obispos, agora van ser arciprestes, e vamos coller uns cuantos aquí, que vamos a meter nunha unidade superior que vai ser a diócese, non? Entón, están organizando todo isto, non? E entre as organizacións figura, asina unha serie de obispos, non? Os bispos de todas as dióceses do Reino Suevo, o sufragáneo do bispo metropolitano de Braga, que é Martín, porque hai dúas metropolitanas, dúas xefes da igrexa. Un está en Braga e outro vai estar en Lugo, non? Entón, a Braga lle coloca unha serie de dióceses que parece inmensa, isto é un cachín, nada máis, isto non é a Galicia, isto é un cacho do que é, non? Aquí están as de arriba, non? E as de Lugo, que son as que teño aquí, pois xa dan a Litigixio, entón están ali, está Andrés de Iria está aquí, está Vitimiro de Ourense, está Vitimiro de Ourense, non está aquí, estaría aquí, Polemio de Astorga, que estaría aquí, e depois estaría Añila de Tui, que é esta que temos aquí, esta de aquí, e aquí arriba estaría Mailo, que é o fillo de Mailo, que significa fillo de rei, curiosísimo. Non sei por que pasa, sempre que aparecen sempre discusións, non? Entón, de repente, vamos, era íntimo amigo de Roberón Nés, o día que un galego que se chamaba Carlos Lourido publica na revista Armel 2 artigos
decido que os celtas, os galegos, non somos celtas, que somos castrexos, e que os castrexos somos mediterráneos, e que tal, e publica un artigo en Armenia e outro en Armenia, cando Armenia é a revista que tienen todos os médicos, todos os sitios en Bretaña, na súa casa, se monta un cristo tremendo, empeza a xente a sair en defensa dos galegos, e Robert Onés funda a asociación esta Galicia Brave, en Galicia Bretaña, e Robert Onés convoca un congreso en Francia. Invítame, vou ao congreso en Francia, e en ese congreso falamos de Malo, precisamente o que me explicou, o dos nomes, vamos, defendendo o carácter celta de Galicia, non? Que teñen os bretóns dunha forma tremenda, non? Bueno, pois hai un lingüista que rizando o rizo, teño un nome por aquí, non? Que me dan carrera a decir o seu nome, un lingüista que vai colle e di que non, que Milo, que sí, Milo significa fillo do rei, o sea, príncipe, pero é que Milo que eso significa un século antes, co século seguinte a palabra evoluciona desta maneira, desta outra, teño por aquí apuntada, pero non vou entrar en ese campo, entón que xa evolucionado da mesma maneira, que pode que non seja. Eso é aproveitado por García Moreno para decir, non, é que Milo que é un nome de un visigodo, claro, xa nin un visigodo, de coña. E depois, o mesmo lingüista, para curarse en saúde, claro, que está facendo burro, debaixo pon unha serie de determinacións, di que hai unha serie de excepcións. Deixe de rizar o rizo e de facer tonterías. Pero sempre vai aparecer, van a intentar desfacer, desmontar, destruir, non sei por que cousa, que obxectivo teñen, non? O que é a nosa historia, non? Eu non entendo. Bueno, aquí ven, isto era para explicarles o que é un centro religioso. Isto é moi gracioso porque isto está considerado que é un centro de interpretación de cultura castrexa. A cultura castrexa non existe en ningún sitio, como a cultura dos semáforos. Este centro, non? Isto non existía en época dos castrexa, como diredes, non? Isto é unha diócese destas. Isto é a sede dun obispado. Isto é Landsberg, que é un obispado suevo, precisamente, da iglesia sueva, non? E se funda en ese momento, se crea, como se crea Montemociño, é unha cousa, se organiza, digamos, aquí estaría o arcebispo, e aquí estaríamos coengos, cada seu en cada seu pazo, como en Santiago de Compostela, non? En cambio, un castro que non é religioso, pois ten unha forma anárquica na súa distribución interior. Tampouco vou a explicarles como se organizan. Bueno, o que aquí quería falar un pouco do importante que era para Galicia en estes momentos, en que todo o mapa de Europa está cambiando. Nos consolidamos un reino que vai a ser un reino que ven xa do que era antes unha provincia do Imperio Romano, unha provincia que chegaba ata Álava, non? E non vou falar, non? Entón, cando chegan os suevos, desaparece a provincia galega, e observen unha cousa aquí que poñen vascos, non? Os vascos, a xente pensa que os vascos é un pobo moi primitivo, que fala unha lingua anterior a máis antiga de Europa, como se fora un fósil das cavernas, e que non. As linguas de Europa son linguas indoeuropeas. Cando hai en Europa unha lingua non indoeuropea, como o etrusco ou o vasco, é que non ven de Europa. Non estaba. Aquí había bárbaros, calicios e autrigóns que eran povos celtas. Os vascos chegaron depois a finais do Imperio Romano, en época histórica, falando unha lingua que ven de África, pero non sei se ven polo ibérico, o sea, ven do sur de Francia, de Gascuña, precisamente, e son provincias vascongadas, vasconizatas, non? E conquistan estas chismas, conquistan hoxe en día e poñen a súa lingua, pero o rinchi vasco é un atruxo como galego, porque son celtas. O Armo de Guernica é como o Carballo de Intratil en Pedroso, onde nomeaban alcaldes e se xulgaba e aforcaron a un peregrino francés, e además decían que ali era de Intratil o Carballo onde se aforcou Godín, non? O sea, todo así. O lanchero, que nós chamamos o pandegueiro, que significa a mesma palabra, o que anuncia o ano novo, é o ano vello, que ten 365 ollos, o 366 é o ano bisiesto, un por cada día do ano, e baixa das montañas, e toca a barriga dos nenos para dicir, mira, eu me comportei, son un ano bom, os nenos están gordos, e o ano quedas ti o ano novo, e a ver como te portas o ano que ven, non? Isto teñen os vascos, pero que tamén teñen os carnavais como a nós, pero non o teñen porque señan vascos, o teñen porque son celtas, polo sustrato que tiñan antes, non? O sea, que o saiba a xente, non quero nada contra os vascos, libre de Deus, pero que é así, no Reino de Galicia chegaba ata a Iruña, ata Álava. E nada máis, consolidamos un reino que foi importante, e en este reino é onde se van, é un reino que, sí, suevo, pero
a nobleza galega, un reino, as institucións, todo non son xermánicas, son galegas, non? É máis nada. Bueno, pois o deixo terminando, porque xa falei moito tempo. Aquí había unhas líneas de tempo que non vou comentar. E vou con iso. Ahora é o momento en que vosotros preguntades e a contesta, se é que tedes alguna pregunta. Sí, muchas gracias por Convén que levante un poquinho a voz, senón... Sí, que muchas gracias por la exposición, y yo le quería preguntar si tiene alguna estimación en este contorno que nos ha puesto, que más o menos con la Marina y se mete en Asturias, como la inmigración de Bretaña vino por mar, de qué contingentes de inmigrantes estaríamos hablando a lo largo de qué intervalos de tiempo, y para ponerlo en contexto, qué población residente habría en esa zona nativa al recibirlos. Os anos aproximados serían entre o 440 e 460, que son os anos da invasión, que se crean varios reinos no mundo celta, no Atlántico, non entro nese tema, complicadísimo. Están agora, acaban de encontrar agora as excavacións fundeles. Se está reorganizando, se está creando, en Inglaterra están creando os reinos anglosaxóns, desaparecen os reinos celtas, e contingentes de xente marchan, buscando tranquilidade e paz, porque marchan e veñen para aquí. O número non o sabemos, é imposible. Cando foi o de Arximiro Lamecense, escapan os de Lamego, escapan do sur do Douro, que están chegaron os musulmanes, chegaron a Galicia, se les dan os arciprestados de Trasancos, Lavacemos, Arroz. Temos moitísima documentación desa área, pero non temos absolutamente ningún dato de canta xente chega ni nada. A población galega sí que podemos saber. Podemos saber a población galega durante o Imperio Romano, aproximadamente, porque é como no catastro do Marqués de Ansenada. Antiguamente, cando se fan catastros, nos catastros fala o que só contan a nivel fiscal os que pagan impostos. É dicir, vai estar exenta a nobleza e vai estar exento a xente, os servos que non teñen propiedade. O estatus legal é a parella de bois. Os irlandeses chamaban boaire, os que teñen bois. A parella de bois, cando se crea o voto censitario na Península Ibérica, é o que piden para votar. E só votan, claro, non votan as mulleres, non votan os fillos, só vota o cabo de casa. E por qué? Porque é o que vai pagar. Entón, a efectos do censo, non había mellores que os romanos. Os romanos, normalmente, cando conquistan un sitio, a terra pasa a vagas públicos, fan centuriaciones, fan unha especie de concentración parcelaria, entregan parcelas e controlan a toda a xente que vai pagar unha serie de impostos, están fichados. En Galicia, eso non se vai facer, non se pode facer, nunca se pode facer. Entón van a respetar o que hai, pero van a elaborar censos de cada unha das tribus. Por exemplo, estes censos van a ser consultados polos historiógrafos da antigüedade, por Plinio, por toda esta xente. Plinio, concretamente, un científico, un home que vai morrer coa capsa calamaria na man, cos papéis, porque vai estudiar o Vesubio en plena erupción, era o comandante da flota, estaba ali nese momento. Claro. Plinio é un home moi curioso, vai ao arquivo imperial, verdad? Que os que montaran Nerón ali, e vai aos ficheiros. Entón, a lista Galaecia, inmensa Galaecia, está ordenada por orden alfabético. O orden alfabético é exactamente o mesmo que temos hoxe. O primeiro alfabeto que se conserva ordenado é un vaso etrusco que ten o alfabeto latino, ten A, B, C, D. Entón, ele buscaba os ártabros, entón vai buscar por A, e din, non encontra A. Manifesto errore. Non hai pobo con tal nome. Os xeros ártabros, os únicos que hai por ar son arrotrevas. Entón chamanse arrotrevas, deberon de cambiar o nome. Claro, non chamaban ártabros. Pero vai tomando os datos, non? E para que están eses arquivos de cada treva?
porque son datos fiscais. É dicir, o que lle interesa ao Imperio Romano é saber que poboación van modificando cada 5 anos, ou cada 7 anos, creo que son cada 7 anos, é saber en que poboación hai en cada territorio e canto teñen que pagar. Eles pagan unhas moedas que se acuñan a propósito do nome da treba, depois vai pasar a serie bonita esta, vai pasar os suevos, van a copiar, e vai pasar aos impostos medievais, que a xente non os entende. Os do Coto de Peroso somos fidalgos, estamos exentos de pagar impostos, pero temos que pagar unhas canaimas de moedas ao rei pertencentes cada 7 anos. E que eran esas canaimas? Pois era unha medida, unha copa conca, chea de moedas hasta arriba, hasta sobordar. E se pagaban cada 7 anos. Isto ven da época súa que ven da época anterior e que pagan todos os povos do mundo céltico, non? É un pago, é dicir, cada treba vai ter que pagar unha cantidad que é a pecunia, fomenta lectirales, entón vais a fazer un encabezamento. Entón, estou inventando, teño os datos, pero non os teño aquí, quería buscarlos en internet. Plinio, vamos a poñer un caso, din que, por exemplo, que o convento duquense ten 250.000 homes libres. Sabe ese dato porque eses 250.000 homes libres, propietarios, pues son libres, son os que van pagar un imposto cada 7 anos. Ese imposto que fixo que os ingleses deixaran de pagar, se quixeran independentes. Claro, pero non falamos de 250.000 persoas que viven no convento. Estamos falando dos cabos de casa, que son 250.000. Hai que contar que están casados, que tienen unha esposa, e vamos a poñer que teñen 2 fillos, que saben controlar a natalidade, que controlan os fillos. Eso non é normal, que os fillos chaman quinto, segundo, sexto, o sea, van ter máis 2 fillos. Pero vamos a pensar que teñen 2 fillos. Entón, se multiplicamos 250.000 por 4, pues xa sabe unha cifra. E se depois falamos de outro convenio, tamén nos dá eso, e falamos de outro, nos dá eso, resulta que a poboación de Galicia era, eso dito por perdí unha aposta que para con Harris, cando eso dá que a población galega era superior en aqueles tempos a que temos hoxe, e a que tivemos aí moi superior, de tal forma que todo o territorio galego, eso xa para outra conferencia, todo o territorio galego estaba como xardinería china. Non há un castro, é unha casa dun señor, a casa domo, un dominus, que estende o seu dominio sobre unha pequena xurisdicción. 4 castros forman unha bailía, é unha unidade superior, e teñen un castro que lle dedican a igrexa no medio, non? De kilómetro e medio de radio. Pois en ese kilómetro e medio de radio, o sea, 3 kilómetros, en ese espazo hai as leiras, teñen vocación, como se ve, as naveras son para os navos, as paiceiras son para o paízo, os xas son para o orden, o sea, cada leira é para unha cousa. As cortiñas ao lado da casa son para isto, para as verduras, o monte medio é para isto, os prados non se poden ampliar, está todo o monte, pois, o souto, as árbores, se vemos un carballo que ten máis de 2000 anos, ou 1000 e pico de anos, veremos que o carballo está podado hasta onde chegamos a man, porque os podos non se podían contar, os árboles, non había, o bosque tremendo comparado antes, non había casi, estaba totalmente todo podado. Eses árboles se podaban, decían, se voltaba a podar, estaba todo o terreno ocupado e absolutamente traballado. O seu país era como o Xapón ou como China, absolutamente traballado. País con un sistema tremendo de traballo, non? O sea, vemos, hoxe foi un do Castro de Fajouro, non? Estamos mirando o monte, vese perfectamente, está simulado, pero vese perfectamente todo o sistema de aterrazamento, aquí o fronte, todo aterrazado, todo. Esas terrazas, están cobertas de terra, pero se excavamos van a aparecer muros de pedra, todo o sistema galego aterrazado, é dicir, un país absolutamente ocupado. Sí, perdón. Ademais de Retoña, coñeces ou sospeitas algún outro asentamento bretón nas costas galegas? Sí, Fernando Alonso traballou, sí. É que, bueno, Retoña é toda unha diócese, é un espazo onde están aí, o sea, están, máis que nada, é unha xurisdicción episcopal da igrexa, non? O sea, porque chegan os bispos e chegan con xente, pero os bispos están dióceses.
donde están non só os bretóns, senón a xente que estaba tamén anterior. Pero é que os bretóns non son diferentes dos galegos, non? É dicir, o martes de carnaval, eu me pillou en Irlanda, en casa de Groña, unha amiga, e a súa nai estaba facendo a filla filloas, freixós, non? Que chamamos en Ferrol. En Escocia, o martes de carnaval, as nais fanlle freixós as súas fillas, en Bretaña e aquí tamén. Quero dicir que o que temos en común é todo. É unha xente que é unha xente como da familia, non? O sea, que nos parecemos máis que os andaluces ou a un catalán. Naquela todavía máis, non? De que son xente da casa. Entón, o número non o sei, non o sabe ninguén. O sea, os datos que temos son eso, que sabemos que existe unha diócese, sabemos a mecánica desa diócese, sabemos que existen as fontes de Gildas, as fontes que falan de que efectivamente chegaron por mar, escapou a xente por mar, que creou aquí, vamos, eso. E sabemos además que hai un mailo que sabemos co nome que digan o que queiran, que é así, non? Pero máis non sabemos. A toponimia, é que é mesmo. O sea, Carracedo significa car e pedra, e cedo é amoreamento, carno é car e pedra, e do é amoreamento, a milla do hilo. Son as mesmas, están alá, están aquí. O sea, temos un montón, podemos ter na casa, os libros de toponimia, por exemplo, de Cornualles, temos un montón de palabras, os nomes son moitos son iguais, pero eso non quere decir se eran iguais, xa estaban iguais antes que depois da chegada. Non nos foi cambiar absolutamente nada. Outra pregunta? Eu queria comentar a relación dos britón por normandos e o papel que tuvo San Gonzalo, bispo de que decía Cunqueiro, el conde Cunqueiro, que a golpe de Ave María afundía desde o bispo afundía os barcos dos normandos. Sí, gracioso. É gracioso. Hai eso Cunqueiro explicaría mellor que a mí, non? O de San Gonzalo, eu sei que cando estudiei, cando empecé coa historia de Narón, no 1944 hai un documento de Esclava Avistrari de 1977 que fala dun avó que tiña Argimiro, que loitou moito tempo, non, armado contra os normandos e tal. E efectivamente, parece ser que no ano 1944 houve a primeira vaga de invasións vikingas, que está moi ben documentada, que intentaron primeiro desembarcar en Oviedo, por Asturias, o temporal non lles deixou, se meteron en Galicia, onde veron aí, saquearon San Martín, destruxeron o Mosteiro, o Mondego tamén, destruxeron varios mosteiros, non? E depois fala, ese diploma falaba de que o duque Ramiro, que ainda non era, foi ese ano cando ascende ao trono, non? Porque os reis se criaban en Galicia, sempre con nobles de casas galegas, non? Por exemplo. Ramiro, que se chamou os duques, debe ser Argimiro, para loitar precisamente contra eses normandos, non? Os que escaparon, contan as crónicas, o cronicón Sebastiani, o cronicón Albedense, que lles afundiron 80 naves pola balistaría no curso, botándolles pedras ardendo. Balistas son, non pensamos nos da ballesta, a balista é balística, é lanzar pedras, non? E claro, as naves normandas son abertas, lles lanzaban as pedras, empezaban a arder, entón afundiron 80 naves, pero con tan mala fortuna que cando saíron ao mar, había tamén, se les afundiron 80 pola balistería no curso, pero depois se les afundiron outras tantas cando saíron ao mar, non? Eso é que se liga coa lenda de San Gonzalo, se levanta, vai no sitio, e vai levantando os brazos, vai orando, e axudan a que esteña levantado, porque cada vez que levanta os brazos as naves se afunden, non? É unha historia moi bonita, non? A mí gusta, pero non sei, de eso non sei moito. E do outro tampouco. Coñécese algo da existencia de druidas en Galicia, de druidesas? Sí, temos a epigrafía, non? Temos a epigrafía. Foi rápidamente contestada por a Escola Salmantina. Temos a Platón, que acabo de quitarme, me ensinar unha lámina. As druidesas teñen que ver coas sanadoras? Bueno, eles tiñan monxes e monxas, tiñan que ver, claro, porque eles eran a ciencia, eran os médicos, tamén eran eles. Toda a ciencia estaba nas, pero eu vou ensinar a epigrafía, vale? Isto foi un descubrimento de un
A palabra Durbede, que Villar rapidamente dixo no, iso é Durre Río e vede amoreamento no río, non? Sempre un castro durbédico, castro onde se amorean os ríos, non? Entón, é ridículo. E a Durbede perdón, isto non sei volver para atrás. Non sei, facendo así. Non, era, bueno, hai unha serie de epígrafes, vale? Que falan, por exemplo, de Deo Durbédico, Deus das Ruídas, Castelo Durbédico, un castro de Druida, máis, son 7 epígrafes, non? Que falan do Druida, non? Pero ainda que non nos tiveramos registrados en bibliografía, bueno, aparte temos o único retrato de un deles, que é o que chaman ídolo de Paderne, non é un ídolo, é un beco a súa capucha, un báculo de tau, o sea, perfectamente, o traipse tamén co báculo dos que despois que llevamos o bispo, non? Ainda que non nos tiveramos, observe que cando os romanos crean en Galicia conventos, eso non existía antes de ninguna parte do Imperio Romano, é dicir, non existe. E que significa conventos? Conventus vende convenio, que venir todos xuntos a un sitio. Entón, que eso que sabemos, falamos antes deso, celebraban reunións en unha capital estacional, así nace Roma tamén, non? Os povos europeos, que era que cada certo tempo, por as festas, por os días das festas, das festividades, non? Que eran, pues, 4 que son as de sempre, a Candelaria, que era o 1 de febrero, que era cando empezaba o ano, 60 días depois, que era o 1 de maio, que era os maios, depois, 60 días depois, era o de agosto das comilladas, 60 días depois, que era o de novembro, non? Eso depois, xuntamos as outras festas, que son a de nacemento de Cristo, o nacemento do Sol, o 25 de decembro, e o San Xoán, as festas oficiais, e outras intermedias, e temos xa máis ou menos un esqueleto de calendario onde se facían unha serie de xuntanzas, e cada xuntanza pues, tiña unha vocación. Unha era para facer os pleitos, para tratar as cousas xurídicas, outras. Entón, esas xuntanzas iba o rei, iba a nobleza, os cabaleiros, iba o povo, iba a xente e se xuntaban ali. Entón, eses sitios funcionaban como capital estacional do reino, non? Entón, os romanos dixeron, tate, xa temos unha Lucus, non? Temos Brácara, e temos Astúrica, entón vamos aí colocar, o que vamos facer vai ser, mandamos aquí que todos os nobres, porque os romanos non son tontos, veñan pa aquí, que se queden aquí, o sea, os príncipes, non? Porque os romanos, sí, os romanos fan uns pactos, pero eso se garanten ao enemigo que te lo agarrado, non? O sea, yo me den a tua palabra, pero ti vas a estar conmigo aquí, non? Entón vamos a crear os centros administrativos onde van a estar eses príncipes. Vese perfectamente en Lugo se conservaba na muralla unha pedra que era do panteón destes príncipes, dos cóporos, que non me acordo non me acordo o nome, e aparece, bueno, me acordo, pero estou cansado, a minha cabeza non dá para máis, agora me custa bloquear. Entón aparecen o nome destes nobres, non? Entón, estas cidades teñen gobernadores, teñen por arriba romanos, pero os romanos, o que ven dos galegos son dúas cousas. Bueno, explotar as minas, os recursos, esos son deles, e depois a renta, é dicir, que paguen os impostos, e sobre todo o que é a axuda militar. É dicir, os romanos, os galegos teñen un exército que non é un exército, o sea, como todo o mundo celta. Nos vamos a ver, nos no exército actual temos bandeiras, non? Toda Europa leva bandeiras, non levamos estandarte, signa, non? Levamos bandeiras, trapo, que os romanos chamaban de vexilum, nos chamaban de bandeiras, a raíz de ben, que significa atar, porque as bandeiras atan, teñen o poder de que a xente vai detrás deles, non? O deus Bandua, o que ata, que levou unha especie de corda aquí ao peito, non? Que esos soldados militares levan unha banda, non saben de onde eles ven, pero era así, era para morrer de pé, non? Porque era unha cousa especial. Entón, esta calatreva tiña un exército local, tribal, e tiña un corpo de caballería, que os romanos chamaban de ala, e un de infantería, que eran as cortes, non? Entón, estas alas e estas cortes, a cors prima Ligurrorum, Valde Ligurri, Valde Guerros, non? A cors prima Lemaborum, dos lemagos, a terra de Lemos, mandaba a súa corte. A cors prima dos Quelegui, non? Dos de Caldas, non? Entón, cada treva galega mandaba o seu exército do tribal, e estos iban cada 7 anos, ou cada X anos, iban a pasar un ano de servicio militar gratuito, pagado por eles, levaban os porcos, os touciños, levaban toda a intendencia, cada semana iban ali, estaban no limes, aparecen mortos ali na epigrafía, e depois voltaban outra vez para casa e iban outros, non? Entón os romanos os usaron así durante todo o imperio. Cando desaparece o imperio, estes exércitos están así. Pero que hai máis? Todo o exército europeo é así.
Por exemplo, hoxe vostede no exército ten sarxentos, no exército ten brigadas, brigada é o señor da briga, no exército ten coroneles, corio e cogüiros a tropa, e corono, navia corona, a señora da tropa, o señor da tropa é o coronel, coronel e camalidón, en briteiros, é o coronel, pero nós non temos primipilos, non temos centurións, non temos decurións, onde está eso? Non, temos coronéis, non temos capitáns, temos a estructura do exército común de Europa, que era o que aparece no feudalismo, a palabra feudo, tiudo, en galego temos a palabra trema, o tudo, crongin tudario, o croio tudario, teutático, do povo, da nación, do estado, non? Tiudo, da fiudo, da feudo, el feudo vasalático, que é o mundo medieval, vasalo ven de vas, servidor, o se serve, non? O vasalo, todo eso ven do mundo anterior. Se aparece o Imperio Romano é un especismo, se deixaron unhas estructuras, unhas pontas, unhas estradas, pero o que quedou, o sistema de impostos, o sistema todo legal, a religión, todo o que quedou era o anterior, non quedou nada romano. Sí, perdón, xa acabamos. Non, quero marchar. Sí, el texe que marchar e vosotros tamén tedes casa igual que mí. Darvos as grazas por asistir masivamente, como ele acaba de dicir ao principio da presentación, a todas estas xornadas, a todas estas palestras das xornadas. E, bueno, decirvos o que vos digo sempre, sin a vosa presencia, isto carecería totalmente de vos. Moitas gracias.